Foi por seguir os mandados dun amor verdadeiro que deixou a súa terra e a súa nai. Unha terra verde e farturenta, unha nai vella e cega. Nos primeiros tempos, doña Carmen viveu leda pola esperanza do retorno. Despois, a seguranza de morrer no desterro deixouna abraiada. Dende entón, a probe señora vive sempre lonxe do presente, asolagada en saudades, cunha doce tristura na sorrisa. Nos ollos, a inquedanza dos xordos e nas mans señoriles a dúbida dos cegos. A boa señora enraizouse en terra allea e morrerá do ai que lle quedou. Nos primeiros tempos, cando a fidel namorada choraba e tiña esperanzas, recibeuse unha carta de loito e o seu home rachouna. Despois recibíronse cartas de mentira que un curmán mandaba de tempo en tempo por encargo do home de doña Carmen. Xa ves o que di de túa nai o curmán Roque, eh? Sí, parece milagre. E Roque seguía dicindo que a vella vivía, e a vella pasou dos 80, dos 90, dos 100 anos. Os vellos doutro tempo duran tanto, pero un día o curmán Roque morreu de vello e xa non viñeron máis cartas. Doña Carmen choraba coma nos primeiros tempos e o seu home desfacíase en agarimos. E non podendo xa gardar unha mentira tan grande, díxolle unha noite poñendo moito amor nas verbas: Perdón, Carmela. Chora canto queiras, muller, porque a túa nai morreu fai hoxe 35 anos.